Esta imaxe non se repetirá na praza de Fefiñáns. Tras varias probas e meses de incógnita, tanto a praza como as rúas da contorna serán peonís. Que protexer, porque este é o centro turístico de Cambados, pois ahora sí que xa podemos decir con todas as consecuencias e con toda a claridade que Fefiñáns non se vai a volver a abrir ao tráfico e que a reordenación do tráfico se consolida finalmente e que, polo tanto, sí que se pode decir xa con claridade que Fefiñáns e o seu entorno, Rúa Real, Rúa Príncipe e Praza das Rodas, pasan a ser peonís. O edil responsable de tráfico asegura que a decisión de peonalizar a praza tómase despois de varios ensaios. E pouco a pouco pois isto se foi consolidando, estamos vendo que temos moi bo tempo, estamos vendo que as fines de semana os comerciantes están traballando ben, todas as veciñas e veciños ganamos un gran espacio público, un gran parque para facer pois multitud de actividades, multitud de eventos, para dotalo de contido, pero é un espazo que é gratuito, que antes estaba absorbido polos coches e que agora podemos disfrutar todos. A pesar das reticencias iniciais dos hostaleiros e comerciantes da zona, José Ramón Abal asegura que a medida gusta a maioría dos veciños de Cambados. Tamén cree que conta co apoio de todos os partidos políticos. De que hai unanimidade de todos os partidos políticos, porque o único partido que estaba a última hora, que estaba dubidando, que era o Partido Popular, pois cambiou de posición tamén radicalmente coa limpieza de Fefiñáns e, polo tanto, nós agora xa non vamos a plantexar abrir a Praza de Fefiñáns ao tráfico. Só estará permitido o paso dos vehículos de carga e descarga de mercadorías e persoas e dos residentes, e que, a pesares do rexeitamento inicial do propio José Ramón Abal, agora ve a peonalización como o mellor xeito para conservar o patrimonio e dinamizar os negocios. Entendo que habrá que dinamizala, darlle máis contido, e esa xa é unha segunda fase, pero que está claro que temos que xa agora saber todos cal é a situación da plaza. E a convicción que tras as próximas eleccións municipales tampouco ningún partido se vai a plantexar cambiar este modelo de ordenación de tráfico. Abal Varela tamén anunciou que a vindeira semana comezarán os traballos para retirar os pivotes que separan o carril de circulación e as beirarrúas da Rúa Real.